Dale o alcume familiar. Dos turuta. Dos turuta. Entón agora ensayamos cando vos diga, temos que dicir: cale o alcume da familia de Silvia? Bueno, espera. Enda... Sí, xa, neso estou. Neso estou, neso estou. Estou coa realizadora, neso estou. Vamos, a de tres, forte. Só dicimos turuta. Turuta. Unha, dúas, tres. De quen é a familia de Silvia? Turuta! Ven por aquí. Por alá. Espera que teño que ensayar cos de alá. Cale o alcume da familia de Silvia? Turuta. Unha, dúas, tres. Turuta! Está ben. E agora todos. Unha, dúas, tres. Turuta! Aí está. Un aplauso! Así se queda todo revelado. Neste momento seguimos en directo, pero nas casas están a ver un vídeo que vos podedes tamén ver desde aquí, a través dese pequeno monitor, pois como foi unha sesión vermú esta tarde. Agora estamos empezando nas horas da noite, non sei ata que hora tendes a actuación. Nosotros estamos sobre unha hora e media. Unha? Unha hora e media. Unha hora e media. Se podedes ir quentando o corpo, vostede non ten problema. Que hai... Ah, 30 segundos. Imos volver en directo, xente, e coa resposta clave. Cale o alcume familiar da familia de Silvia? Turuta! Non hai fallo. Dime, dime, Alba. Sí, neso estou, neso estou. Outra dime, animamos, espera que neso estou. A ver, terma xa. Xa non sei por cal falar. Aí vai, volvemos. Entramos, xente. Saúden, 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 saúden todos, saúden, saúden, sí, veña, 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 rápido. Eso é o que hai que facer aí, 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 desde a primeira fila. Porque aquí agora ven a pregunta, desde logo, no vídeo, estamos por aquí, no vídeo quedou claro que Silvia é mindoniense, con esas 4.600 que ten agora o censo, máis ou menos. Pero agora, e imos volver co público, realización, imos volver co público que lles vou preguntar, temos aí ese plano, non, Alba? Voulles preguntar, queridos mindonienses que esta noite estades aquí na festa, sabedes cal é o alcume familiar da familia, claro, de Silvia? Turuta! Os Turuta! Viva os Turuta, un aplauso! Oxe, estás contenta, eh? Estou encantada da vida. Oxe, estás contenta porque lembramos toda a familia que se cadra... Que andan por aí, sí, ay, sí, andan por aí. Miña irmá, miña sobrinha, miña mãe, miña abuela, meu irmán, están todos. Están todos. Vostede tamén é dos Turuta? Ai, no, ela ali, ali, por ali andan, por ali andan. Ah, sí. Que tal? Sí. Moi ben, pois iso, continúan as xeracións. Canto tempo levas no mundo da música? Así? Uf, moitísimo. Sobrun é 18 anos. E agora, en nueva generación, canto tempo nesta formación? Desde sempre, nueva generación. Toda a túa trayectoria foi nesta orquestra? Nueva generación, solo, sí. Toda a túa trayectoria foi nesta orquestra nueva generación. Hoxe compartides escenario, non? Terreo, campo da festa, porque eles teñen o seu propio escenario, co grupo Máster, non sei se, se xa compartistes algunha vez a actuación. Sí, sí, por supuesto, moi vos compañeiros, moi vos amigos. Sí. Abrides vos, non podía ser de outro xeito, lembramos esta hora da noite, que son, claro, vostedes así, é o que quere bailar. Querido público, el é o noso director, sempre quere bailar. Dime ahora primeiro. Dime ahora, ahora primeiro. 3 minutos. 10 e 3 minutos. En directo. E cada vez que diga un sitio, dades un aplauso. En directo. Para a provincia de Lugo. Xa, xa, xa. E que como vayamos así, non acabamos. Galicia. Internet por todo o mundo. Ese, na punta do pé, bailamos aquí con nueva generación. Seguimos bailando, mondoñedo, e nada mellor que facela, ritmo de...